Boiro ven de recibir da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes unha subvención para material de emerxencias para a agrupación de voluntarios de protección civil, en concreto para a adquisición dunha tenda de campaña e un desfibrilador externo. Segundo informaron fontes do propio Concello, a incorporación deste material facilitará as tarefas do Servizo de Protección Civil e Emerxencias. Trátase de unha tienda de campaña de grandes dimensións para, moi útil para operativos de protección civil, como poden ser búsquedas de personas, etc. E un desfibrilador desa tamén, non? Que xa veñen para completar outros que xa temos, que xa a policía dispón de aparatos dese tipo, protección civil tamén, e veñen un pouquiño para completar máis, se cabe, pois esa cobertura de seguridade, non? Dende a agrupación xa teñen tamén outra demanda, a adquisición dun novo vehículo todoterreo. Sí, todoterreno sí, porque os vehículos danos cada bastantes anos e úsanse moitísimo, é o que nos nos falta, non? Que este verán polo tema dos incendios tuvamos un percance en un deles e, é necesario ademais. Na actualidade a agrupación conta con máis de 20 voluntarios que atenden todo tipo de emerxencias producidas no termo municipal.